A Xuventude Socialista realizaban esta mañá un reparto no campus de Ourense para motivar a xente nova a combater a abstención nas eleccións europeas que se celebran o vindeiro 9 de xuño. Claro que importan estas eleccións europeas, importan porque nos enfrontamos ante a ultradereita, ante a dereita de Marine Le Pen, Meloni, pero tamén a do Partido Popular, que non van a ter ningún tipo de escrúpulos, como dixen antes, para pactar con eles. Estamos enfrontando unha Unión Europea que durante os próximos 5 anos van a decidir se máis austeridade ou máis políticas públicas que axuden a xente, a da Covid, a da luz, o recoñecemento de Palestina, do Estado palestino, ou incluso facer co aborto sexa un dereito europeo, algo que, por certo, Marine Le Pen quere evitar que entrase na Carta Constitucional en Francia, ou incluso investir en innovación, pero sobre todo o emprego ben remunerado para a xente nova. O secretario xeral das Xuventudes manifestou a importancia dunha Unión Europea onde se garantan os dereitos laborais ou onde o galego sexa unha lingua oficial. Nós, os socialistas, somos o único partido galego que pode presumir que en Europa se fala en galego durante os 5 anos que dura unha legislatura, porque o BNG só está a media legislatura e o Partido Popular está de corpo presente pero de mente ausente. E iso podese ver cando o Partido Popular a única referencia que tivo sobre a Unión Europea nos últimos 5 anos foi limitar a chegada dos fondos Next Generation.